CIGA é un sindicato que, ademais de defender os dereitos dos traballadores e as traballadoras, non se vende a patronal, eso é importantísimo. Eu o que vexo, sobre todo no noso sindicato, é a solidaridade da afiliación con respecto aos problemas que hai en outras empresas, non? Volcanse en intentar axudar ao resto. Somos o sindicato mayoritario no comité de empresa, precisamente por eso somos o que máis pode influir nas decisións do comité. Si vemos que a ferramenta é imprescindible a sindicación, a CIGA é o mellor sindicato, pois é unha cuestión moi sencilla, non? Temos que utilizar a mellor ferramenta e ten que estar nas mellores mans.